CPI a Picota, e vai nos falar aquí Iago Escalote Cambeiro Chiqui. E vai nos falar dos vellos tempos. Dina. Buenos días a todos. Eu chamo Iago, non sei por que me chamo. Bueno, vim aquí para falarvos da evolución, sobre todo que introduciu que os tempos fosen cambiar. A ver, eu sempre digo que as cousas tenen que ir por mellor sempre. Menos a crisis en España que vai para mellor, como a Nelly Durán Esteva, algo así. Pero bueno, eso non é o que digo os vellos e vellas. Según eles, a xente agora xa non respeta nada. É que cando meus avós eran novos, as cousas eran moi exageradas. A ver, na escola chegabas con 4 para casa e poñían acabar de tornar as vacas, deixábamos con o gato máis hinchado que é unha bombona de butano, non? E despois ías os deberes sin facer, entonces poñían e batían o crisma contra o forno de pedra. Ola, é que chova por diante. Outro tema que quería tocar era o tema do cacaco, que, bueno, era un problema. Porque, vamos, hai un problema de estar 6 horas e media sentado no prado vendo só as vacas que moeron. O aburrimento, claro. E despois, ese aburrimento, por consiguiente, pois leva a somarnos a xogos un tanto extraños. Agarrarse ao rabo da vaca e ir por aí adiante arrastramos. Interesante. Bueno, despois chegamos a para casa, o sea, outra bombona de butano. Bueno, despois, un pouco máis adiante, chegamos a época de cando miña nai era da miña edad. E daquela saliu o xogo máis aburrido, por menos para mí, da historia. O cubo de Rubik, sí. Ese que non darei nin de feito na miña puñetera vida, e só con escoltar eses cuadradiños a seguinte a vez. A ver, o proceso para facer un cubo de Rubik, acabando ou non acabando, consta de varios procesos. Primeiro, intentas facelo antes do que comes o paquete, de 7 a 15 anos. Segundo, faz a primeira cara e xa te sintes o rei do mambo. Terceiro, engano psicolóxico. Ves que non das feito máis e claro, dices a ti mismo, retiro-me da cima, son un profesional. Pero claro, despois o cuarto proceso é que che fica a curiosidade, non? De seguir facendo. Entonces, claro, ao final se callas tú. Acabas despegando as pegatinas e pondas todas juntas no mesmo sitio. Bueno, en resumen, que os tempos foron cambiando, comparando os anos 80, cando ainda as portas eléctricas eran a cousa máis moderna do mundo, e ibas de compras ao centro comercial e botabas a tarde inteira aí. Bueno, como digo eu, para despedirme, bicos a familia, patadas ao can, e acabar o cubo de Rubik. Esta misma... Bueno, seguimos con vellos tempos. Agora chaman a historia que vamos coitar hai moitos anos. Vai contar a Andrea de la Iglesia Piñeiro.